cuarto A querenvos interpretar unha canción popular africana. Como vedes, hai flautas, hai instrumentos de percusión, que son os xilófonos e os bongoes, vale? Os de atrás van a cantar unha canción e van a facer tamén percusión corporal. Entón, esperamos que vos guste, estiveron ensayando para elo e animadesvos a facer a percusión, vale?